23 jaimas instalaránse na Avenida do Malecón para albergar a 19ª edición da feira Vía Mar Stock. Abrirá as súas portas o venres 9 ás 11 da mañá, en horario ininterrompido ata as 10 da noite. Así, durante toda a fin de semana, a excepción do sábado, no que se adianta a apertura unha hora. O obxectivo da Asociación de Empresarios de Ribeira con esta feira é dar saída aos excedentes de mercadoría ao fin de tempada. Para nós, seguimos apostando polo comercio local, seguimos apostando para que estas iniciativas a nivel de comarca do Barbanza, para poder que o pequeno comercio recupere unha inversión económica moi importante para afrontar as novas temporadas, non? Desde a asociación nos seguimos traballando e en este caso en concreto darlle as gracias á Xunta de Galicia, a implicación que ten tamén con esta asociación para levar, esta feria a cabo, non? A feira contribúe ademais a dinamizar o comercio e a hostalería local cun evento polo que calculan poden pasar ata 9.000 persoas. Sabemos que é unha feira tremendamente populosa, é dicir, moi exitosa porque por cada establecemento pasan dúcias e dúcias e dúcias de persoas cada día ao longo dos seus 3 días que se celebra. Ademais, como ben dicía o presidente dos empresarios, non só redunda nun beneficio económico para as propias tendas que ali se instalan, 23 establecementos este ano, senón tamén que redunda nun beneficio para a hostelería e, por suposto, para todo o Concello de Ribeira polo dinamismo económico e social que xera esta feira ao seu arredor, non?